O Concello da Pobra segue coa súa política de dinamización do rural, coa organización de novas actividades. Tras o éxito dos obradoiros de artesanía, sumará agora unha nova oferta con 2 cursos de arte floral. Serán totalmente de balde e impartiránse os días 20, 21, 27 e 28 deste mes de maio. Serán a cargo de profesionais das florarías nos centros socioculturais do Campiño da Ribeiriña. Os cursos en maio empezarase o día 20 e son o 20, 21, 27 e 28 de maio en horario de tarde de 6 a 8 da tarde e nestas datas e neste mes o vamos a realizar no que é no Centro Sociocultural do Campiño. E despois en xuño pois teremos outro curso tamén de arte floral que imos realizar os martes e o imos realizar no Centro Sociocultural da Ribeiriña. As persoas interesadas poderán inscribirse no Concello a partir deste venres, xa que as prazas son limitadas. As plazas son limitadas, tamén son 10 prazas, pero intentaremos pois dar cobertura a estes cursos ao máximo de veciñanza posible.